Vouvos contar cales van ser as próximas mobilizacións ás que vos vai convocar a Cigansino, pero antes vouvos ensinar como se toman estas decisións. Decídese nun organismo que se chama Consello Federal e que vai ter lugar hoxe ás 10 da mañá en Santiago de Compostela. Pois xa estou en Santiago de Compostela, concretamente na Escola Galega de Administración Pública, que é onde vai ser o Consello Federal. O que decía o compañeiro, eu creo que para moitísima xente foi un gran chute a última manifestación. Descentralización das accións, como vimos xa neste primeiro trimestre, foi moi positiva. O profesorado de FP sempre nos sentimos un pouco como abandonados, non pola administración, pero é que este curso, además de sentirnos abandonados, estamos moi cabreados. A camisola esa ben deseñada por compañeros dun IES de Negreira, ou seja, empezas a tecer redes, non? Que tamén é moi importante. Ver as cousas e as problemáticas dende unha perspectiva colectiva é super necesario porque, ademais, ou faz agora ou nunca se vai facer. O alumno con necesidades está sin atender nos centros, ou está atendido mal atendido. Entón, eu creo que este tema dos cuidadores, non sei de que maneira, pero é persoal que temos nos centros, é persoal de moita importancia. Partir da base de que hai moita xente que quere máis cousas, que hai moita xente frustrada e que hai moita xente que quere facer cousas. Hai que volver a quentar motores, hai que volver a poñer a xente en marcha outra vez. E como imos quentar motores e poñernos en marcha outra vez? Con peches en centros de... Teño que mirar a chuleta, que son moitos. Coruña, Costa da Morte, Ferrol, Compostela, Lugo, Terra de Lemos, A Mariña, O Salnés, Deza, Pontevedra, Vigo, Morrazo, Condado, Ourense, etc. Tamén con concentracións nos centros e coa acción Martes en Loita. E tede en conta que todas estas accións vanse desenvolver antes do entroido, se daquela a Consellería segue sen negociar, non se descartan convocatorias de máis xornadas de folga. Podedes ampliar esta información na páxina web da Cigansino.